como dos libros sempre se aprenden cousas novas, eu hoxe aprendín o que era o non-unicornio, porque a simple vista parecía un unicornio. Pero o que pasa é un unicornio un pouco especial, e é que el sempre di que non a todo. Calquera cousa que lle preguntan, da igual o que sexa, di non. É o único que di non, non, non. Entón a súa familia cansas un pouco e deixa o seu aire. E polo camiño, pois vai atopándose con outros animais, por exemplo, co can E, porque sempre pregunta E, ou con un, digamos, con un mapache que é o mapa que, porque sempre pregunta que, e entre eles van ir forxando unha relación basada, pois, digamos, en que a pesar de estar a disgusto con algo, sempre máis divertido estar varios xuntos e non un só, non?